Simulacro de ameaza química en Pontevedra. A Garda Civil realizou este exercicio cun escenario que se desenvolveu no marco dunha presunta operación antiterrorista de carácter internacional. Durante o operativo localizáronse produtos químicos para atacar durante unhas festas patronais unha localidade da provincia. Que tal, saúdo? Xa está en funcionamento a nova base de unidades operativas de Rianxo. Forma parte da rede destes equipamentos coñecidos como BUO que a Xunta está a poñer en marcha no marco da loita contra os lumes forestais. A idea é que sirvan para que o persoal dedicado a esta tarefa poida conciliar a súa actividade co descanso. Ribadumia organiza distintos obradoiros e charlas durante o mes de novembro para conmemorar o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Ademais, o Goberno local levará o vindeiro xoves a pleno unha proposta para a creación da Mesa Local de Coordinación Interdisciplinal fronte á violencia de xénero. O coche de Harry Potter e tamén a súa vasoira xa voan polo ceo de Vilagarcía. O Festival Curtas decantouse este ano por traer á cidade o clásico vehículo de cor azul desgastado o que non lle falta detalle. Hoxe puido visitarse durante toda a xornada en Fexdega. Este sábado, se o tempo permite, moverase á Praza de Galicia dende as 11 da mañá. E o Instituto Sánchez Cantón de Pontevedra non faltou a súa tradicional cita co Samaín. O alumnado do módulo de tempo de lecer encargouse un ano máis de dar forma ao seu particular túnel do terror. Pois vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Xa está en funcionamento a nova base de unidades operativas de Rianxo. Forma parte da rede destes equipamentos coñecidos como BUO que a Xunta está a poñer en marcha no marco da loita contra os lumes forestais. A idea é que sirvan para que o persoal dedicado a esta tarefa poida conciliar a súa actividade profesional co descanso. Máis de 368 metros cadrados de superficie que acollen dende unha área de descanso ata a cociña, seos, vestiarios, despacho, garaxe e almacén. Falamos do BUO de Rianxo, a base de unidades operativas que xa funciona no municipio. Este é un exemplo de que non só apostamos porque o persoal do Servicio de Defensa contra os incendios teñan as mellores condicións laborais, senón tamén teñan unhas instalacións para xuntarse, para tamén descansar cando así toca e para estar, non? A Consellería investiu nestas infraestruturas 535.000 euros. Está enmarcada na política da Xunta para a prevención e defensa contra os incendios forestais. Unha aposta non só por facer unhas instalacións novas, senón tamén por facelas en madeira, nesa liña que vimos facendo na Consellería, e isto sí que é un pouco máis innovador porque toda a construción está feita utilizando piñeiro de Galicia e tamén castiñeiro. Para o 2026, no ámbito da prevención, María José Gómez explicou que se reservan 25 millóns de euros máis nos orzamentos, pasando dos 50,5 do 2025 aos 75,38 millóns do vindeiro ano. Ademais da actuación nestas BUO, a Consellería intervirá tamén nas bases aéreas. A conselleira destacou os traballos previstos nas de Lalín, Sandiás, Valga e Pontevedra. Simulacro de ameaza química en Pontevedra. A Garda Civil realizou este exercicio cun escenario que se desenvolveu no marco dunha presunta operación antiterrorista de carácter internacional. Segundo o guión establecido, durante o operativo localizáronse produtos químicos para atacar durante unhas festas patronais dunha localidade da provincia pontevedresa. Así, a comandancia da Garda Civil activou a unidade especializada en NRBQ, nuclear, radiolóxico, biolóxico e químico, que foi a encargada de realizar unha primeira valoración da ameaza e comezar as xestións para detectar os químicos. De xeito simultáneo, realizouse unha perimetración da área activando as zonas de control de accesos e as primeiras recomendacións ao persoal afectado e apoio en descontaminación. A vista da gravidade da situación, tamén se solicitou o apoio do GRS número 7. Segundo explican dende a Garda Civil, estes exercicios realízanse coa finalidade
finalidade de avaliar a coordinación e a actuación das unidades que conforman o sistema para enfrontarse a ameazas químicas da Garda Civil. Máis de 70 mozos e mozas da provincia de Pontevedra poderán ter a súa primeira experiencia laboral no marco do programa Mais Emprega impulsado dende a Deputación. Trátase dunha iniciativa a que se poden acoller 33 concellos da provincia e que conta cun investimento de 1,1 millóns de euros. Os municipios de menos de 3.000 habitantes poderán facer un contrato, os que teñen entre 3.000 e 10.000 dous. Pola súa banda, as localidades de entre 10.000 e 50.000 habitantes poderán acceder a 3 contratos. A iniciativa ten como obxectivo promover a inclusión social e a creación de emprego de calidade, así como o fomento da empregabilidade da cidadanía da provincia. Os contratos formativos que se realicen no seu marco terán unha duración dun ano a partir do 15 de xaneiro de 2026. Trátase dun programa no que o obxectivo é dotar aos mozos desempregados da primeira experiencia profesional. En concreto, serán contratos formativos de duración dun ano e que comenzarán o 15 de xaneiro de 2026. As contías oscilan en función da titulación, desde os 1.400 euros das persoas licenciadas con grau ou diplomatura ata os 1.000 euros das persoas que poseen ciclos medios de formación profesional. Avaliar o traballo realizado no último ano e trazar o camiño a seguir no vindeiro foi o obxectivo da reunión que hoxe acolleu a sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas en Pontevedra. O encontro estiveron convocados todas as adegas que exportan no marco deste selo de calidade, pero que os mercados internacionais gañan cada vez máis importancia. Neste 2025, os viños de Rías Baixas percorreron máis de 64.000 kilómetros por todo o mundo en accións promocionais. Dende o Consello Regulador impulsáronse ata 9 viaxes internacionais a destinos como Estados Unidos, México ou República Dominicana, sen descoidar o mercado nacional, con actividades en Madrid, Barcelona ou A Coruña. Los datos son positivos, seguimos creciendo, seguimos trabajando en los mercados. Nosotros actualmente tenemos 7 planes de promoción en 7 mercados diferentes y además hacemos acciones puntuales de promoción en mercados que entendemos que tienen potencial para los vinos de Rías Baixas o que necesitamos dar un apoyo extra. Todas las actividades que hacemos van bajo el paraguas de la denominación de origen Rías Baixas, son normalmente actividades genérico-marquistas. Hoxe o Consello Regulador presentou este balance ás adegas exportadoras. Foi no marco dun encontro no Pazo de Mugartegui para recoller tamén as súas impresións. Son nuestros ojos en todos los mercados. Nosotros viajamos, hacemos promoción en muchos de los mercados, pero ellas son las que están todo el día con las maletas, visitando importadores, viendo tiendas, tiendas de vinos, distribuidores, etcétera, y tienen también una visión muy realista de lo que hay en cada uno de los mercados. Ademais, o Consello xa ultima o plan promocional pro 2026. A asistencia a feiras, salóns de viños, formacións ou misións inversas continuarán nos seus plans para dar a coñecer os viños de Rías Baixas polo mundo. Vamos a continuar con los mercados en los que desarrollamos planes, mercados importantes como son para nosotros pues Estados Unidos, Reino Unido, México, Puerto Rico, Países Bajos. Esos mercados vamos a seguir trabajándolos y vamos a definir con toda la información que hemos trabajado hoy. Vamos a definir pues esos mercados en los que hacemos acciones puntuales, bien para sembrar y recoger en un futuro o bien para un apoyo puntual o extra que se necesita para dar un impulso a las ventas. Neste traballo, o Consello Regulador investiu preto de 800.000 euros para fomentar a proxección dos viños da denominación de orixe nos mercados internacionais. Bueno, a volta da publicidade veremos ese coche e tamén esa vasoira de Harry Potter que dende hoxe xa andan polo ceo de Vilagarcía. A
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Ribadumia pon en marcha a súa programación do 25N. O Concello organiza distintos obradoiros e charlas durante o mes de novembro para conmemorar o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Ademais, o Goberno local levará o vindeiro xoves a pleno unha proposta para a creación da Mesa Local de Coordinación Interdisciplinar fronte á violencia de xénero. Baixo o lema "Por min e por todas as miñas compañeiras", Ribadumia dedicará todo o mes de novembro a actividades a prol da eliminación da violencia contra as mulleres. Unha misión, explica o alcalde, na que se pon o foco durante este mes co gallo do 25N, pero no que o Concello traballa todo o ano. Somos conscientes dunha realidade e si é certo que nós, como Concello, tamén somos conscientes de que entre todos temos que traballar, non? E o Concello de Ribadumia traballa ao longo de todo o ano. É dicir, queremos que este mes sexa visible, queremos que este mes que o 25N, que é o Día Internacional precisamente contra a violencia de xénero, pero si é certo que o Concello de Ribadumia vimos traballando ao longo dos 365 días do ano e, si cabe, pois neste mes queremos remarcar. A programación inclúe un obradoiro de teatro todos os martes de novembro, así como outros talleres ou charlas, por exemplo, unha sobre violencia vicaria, un taller sobre acoso e ciberacoso ou formación e igualdade e diversidade. Algúnas destas propostas forman parte das actividades que impulsa o CIM da Mancomunidade tamén polo 25N. A programación en Ribadumia rematará o 29 de novembro coa 8ª Festa do Deporte. Creemos que o deporte tamén temos que traballar en materia de igualdade e a veces se organizaba en outros meses, pero consideramos que había que levala este mes precisamente para buscar a igualdade no que pode ser o deporte e a Festa do Deporte, que para nós é un evento tamén moi importante. Entendíamos que sería importante cadrala precisamente neste mes, que para nós é moi importante, sobre todo buscando ese obxectivo de sensibilización e de visibilización e de implicación da veciñanza. Ademais da lectura do manifesto propio 25 de novembro, o vindeiro xoves o Goberno local levará a pleno a súa proposta para a creación da Mesa Local de Coordinación Interdisciplinar fronte á violencia de xénero. Volven os bonos de outono acambados. Trátase da segunda edición desta iniciativa de Zona Centro e o Concello para animar as vendas do comercio local durante o mes de novembro. A campaña arranca o vindeiro día 10 e vaise prolongar ata o 26. Pola compra dun bono de 20 euros agasallan outro de 10 euros. Cada persoa poderá facerse cun máximo de 2 bonos, é dicir, do seu peto pon 40 euros e recibe 20 a maiores. En total, o Concello pon nesta campaña 6.000 euros, o que se vai traducir nun retorno mínimo de 18.000 euros. Con todo, dende o colectivo de comerciantes sinalan que o retorno é maior, xa que grazas aos bonos moitos clientes aproveitan para facer grandes compras en todo tipo de locais, dende roupa a electrodomésticos. Os bonos poderán adquirirse a través da internet ou en formato físico a partir do día 10 de novembro. Creo que nesta ocasión pois están bastante orientados para esa campaña previa do Nadal. Son para gastar no mes de novembro, entre o día 10 e o día 26 de novembro, justamente antes do chamado Black Friday. E, bueno, o Concello fai unha aportación de 6.000 euros que traerá un retorno de 18.000, non? Polo gasto que se pode facer, mínimo gasto que se fará con eses bonos, con eses 6.000 euros nos establecementos asociados á Zona Centro. Vai haber por cada cliente que adquiere os bonos un total de 60 euros máximo, non pode gastar, non pode adquirir máis, ten que presentar o DNI. Entendemos que é unha iniciativa que a nos venos moi ben e creemos que, como as outras veces, funcionou perfecto e que si é certo que se agotáronse nun día e medio, creo que foi todo agotado. O sábado 8 de novembro, ás 8:30 da tarde, no Teatro Principal de Pontevedra terán a oportunidade de ver a obra Os vellos non deben de enamorarse de Castelao, pero como nunca antes. Os de Algures levarán adiante unha representación única que busca axustarse a todas as indicacións que o autor deixou tanto por escrito como debuxadas. Subirán ao escenario máis de 60 persoas. A entrada é de balde ata completar capacidade. Porque van poder ver un espectáculo, como vos decía, único, que ou se ve ese día ou non vai haber máis oportunidades
para poder asistir a él. Asistir á representación dos Vellos non deben namorarse, coa escenografía de Castelao, co vestiario de Castelao e coa elegancia con que os de Algures, Sete Espadelas e neste caso tamén a Aula Municipal de Teatro levan adiante estes proxectos, pois é un luxo que temos en Pontevedra. Porque Castelao non só escribiu a obra, tamén fixo os debuxos e as pinturas dos personaxes. Sabemos como quería que foran vestidos, que cores tiña que levar ese vestiario, como tiñan que ser as entradas e as saídas nas escenas, e tamén esa escenografía que el deseñou. E deixou escrito tamén que coplas querían que se cantara na obra. Entón, o novidoso desta representación, pois seguramente eso, poñer a música a esas coplas, facer esos arranxos para esas foliadas, para esas muñeiras coreadas que están descritas no texto tamén. O coche de Harry Potter e tamén a súa vasoira xa voan polo ceo de Vilagarcía. O Curtas decantouse este ano por traer á cidade o clásico vehículo de cor azul desgastado, o que dende logo non lle falta detalle. O alcalde Alberto Varela, a concelleira de Cultura Sonia Outón, cando o concelleiro de Turismo Álvaro Carou visitaron a réplica esta mañá en Fexdega. Hoxe puido visitarse ali durante toda a tarde. Este sábado, se o tempo permite, moverase á Praza de Galicia, onde estará a partir das 11 da mañá. O Curtas tamén trouxo estes días ata a cidade outro vehículo do Cazapantasmas, dous reclamos que complementan a extensa programación deste Festival do Imaxinario que se vai clausurar este vindeiro domingo cunha cerimonia espectacular coa Orquestra Clásica de Vigo. A edición 53 do Curtas conta con 102 estreas, 17 delas mundiais. O festival está indo ben, as exposicións están funcionando como cañóns. Sorprendentemente, a demonstrograma que tiñamos dúbidas por aquelo do que pasará cos nenos, non? Con monstros, este tipo de cousas, ao final os nenos as disfrutan máis cos maiores. Temos competicións a ver quen se caga menos de medo na sala, pero bueno, está funcionando moi ben, a verdade é que estamos moi contentos, e agora co coche imagino que en canto poidamos sair á calle, á rúa, e sobre todo se nos permite a choiva que a xente se poda chegar, será outro éxito, non? Sempre parece que é imposible que nos vaya a sorprender un pouco máis, pero a realidade é que o consiguen ano tras ano. Creo que poucas cousas facemos tan divertidas a Concelleira de Cultura eu como ver que nos vai a sorprender este ano Curtas coas exposicións, co coche, e a verdade é que está sendo un nivel que va superándose ano tras ano, por eso se acaba de incorporar outras administracións a subvencionalo, está sendo unha referencia. O Curtas xa é algo que Vilagarcía non entende a programación do ano sin o Curtas. E o Instituto Sánchez Cantón de Pontevedra non faltou a súa tradicional cita co Samaín. O alumnado do módulo Tempo de Lecer encargouse un ano máis de dar forma ao seu particular túnel do terror. Unha proposta que desta volta estivo dedicada á cultura galega e ao seu imaxinario máis terrorífico. Meigas, lobisomes, a Santa Compaña e mesmo o Diaño en persoa. A porta do Alén abriu no Instituto Sánchez Cantón. Con unha serie de salas polas que teñen que ir pasando, un bosque, digamos, que o fío conductor, evidentemente hai cemiterio, hai igrexa, todo que o Samaín, porque nos non estamos en Halloween, senón en Samaín, o Samaín galego, nos permite, intentamos reproducilo este ano. Durante 2 xornadas camparon as súas anchas, borrando a fina liña que separa o mundo dos mortos e dos vivos. Eu teño o rol de guía, é dicir, levo aos nenos por todo o percorrido do túnel, intentando sugestionalos, que meterlles medo, que teñan unha experiencia moi boa do túnel. Os meus compañeros fan un papel perfecto, fundamental no meter o medo dos alumnos no corpo. Baixo a miña opinión, creo que quedounos un bo túnel. E repartindo sustos a todo aquel que se cruzou nos seus camiños. Teñen moito medo, pero bueno, vexos con ganas, vexos ben, teñen a xuventude, teñen ganas de xogar, é o que hai, é bonito, eu vexos ben. A porta do Alén foi a temática do túnel do terror do Sánchez Cantón deste ano, todo un clásico polo Samaín.
Decir, nós é como se fósemos unha empresa que nos contratan para facer unha velada, neste caso pues, no Samaín, e temos que montar unha actividade e realizar a animación desa actividade. Aprendemos sobre todo que é xestionar un evento deste tipo, deste tamaño, que ao final é bastante grande, levar o primeiro, segundo, terceiro, cuarto e hasta primeiro de bachiller dun colegio como é o Sánchez Cantón, que ten moita aglomeración de persoas, pois é un proxecto grande. E aprendemos sobre todo eso, unha xestión do grupo, e a máis como actuación tamén, ao final somos actores, entre comillas, pero estamos facendo un papel e creo que levo un bo aprendizaje deste túnel. Da idea dos decorados e mesmo da animación encárgase o alumnado do módulo Tempo de Lecer, o que comezou sendo un proxecto de clase xa é unha data imperdible no instituto. Saben os alumnos do centro, movemos prácticamente 1000 alumnos, eu creo que xa somos un clásico en Pontevedra, nos túneles de terror de Pontevedra, é un túnel que está moi traballado, leva moito tempo, evidentemente van a ser profesionais, iso que intentamos transmitirlle. É moito esforzo, moito tempo de preparación, moitos días aí traballando duro, pero creo que quedou un bo túnel, un bo resultado, estamos bastante contentos eu máis meus compañeiros e creo que quedou todo bastante ben. Non se preocupen, tralo Samaín a Porta do Alempe chará devolvendo a estas criaturas o seu mundo, pero teñano claro, volverán no 2026. Pois así co túnel do terror do Samaín marchamos, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí, vémonos o vindeiro luns.